Levarei 20 anos en que consiste, pois en ir na Boas Marés, un raño, rastrear, 1 de octubre A marzo. e 1 de octubre hasta 30 de marzo, máis ou menos. Coller o rastro e tirar por ela e meter berberechos a bordo. Eso se trata. O esforzo físico de ir a rastrear son as posturas moi malas a veces por mal tempo, a veces hai pois xente que ten problemas na espalda e non pode traballar xa co resto da meixa porque ten uns dentes máis largos, entón tiralle máis da espalda é problemático. Hai moita xente que ten pinzamentos, as vértebras jodidas, moitos problemas deso hai moito. Por suerte non teño nada de momento, home, si, dórmese más, polas mañás a veces de tirar, dórmese más. Sobre todo cando vou conducindo, bato así para que a xente suele se lle dormir as más moito. Co paso do tempo todo o mundo ten secuelas. Hai xente que non, que está unha posición que tira e ao largo dos anos pois non lle causa lesión ninguna, pero a xente que pon as posturas malas ou que é débil pola espalda ou ten problemas de músculos ou así, é normal que teña lesións ou que teña secuelas cos anos.